A campaña electoral trouxo esta mañá ata Pontevedra o ministro de Cultura e Deporte. Miquel Iceta estivo na cidade para apoiar o candidato do Partido Socialista, Iván Puentes. Yo creo que seguramente en Pontevedra le toca un cambio, le toca, con perdón, un buen meneo, y una persona joven, con ganas, con alegría y con esa vocación cultural y deportiva que tú has demostrado sea la persona adecuada para liderar ese cambio. Aquí falase moito, falan todos os partidos políticos, pero hai só uns que ao final executan, se comprometen e de verdade o que din o acaban transformando en euros e en investimentos e en futuro para esta cidade, e iso ten as siglas do Partido Socialista e ten as siglas do Goberno de España. Espero que pronto tamén as siglas do Goberno de Galicia cando haxe eleccións autonómicas. Tamén se referiu á rehabilitación da antiga sede de Facenda. Iceta calculou que a intervención para convertela en arquivo histórico provincial podería estar rematada no 2025. Si todos nos movemos ágilmente, esto lo vamos a tener para 2025 acabado. Pronto estarán en marcha as obras de reparación da cuberta. A intervención conta cun orzamento de case 600.000 euros e actualmente está pendente da autorización da Xunta. Para poder empezar, la Xunta nos ha de dar permiso, porque esto es un bien de interés cultural y por lo tanto el Ayuntamiento ya lo ha pedido, pero la Xunta lo ha de avisar, porque si no nosotros no podemos entrar a iniciar la obra. Por lo tanto, nosotros esperamos hacer a lo largo del año todo lo que es la reparación de la cubierta. Iceta tamén se referiu ao futuro uso do edificio. Como estaba previsto, acollerá o Arquivo Histórico Provincial, pero a intención é que tamén conte con espazos para actividades culturais. A concepción do arquivo que ten o Ministerio é a mesma que ten o Concello de Pontevedra, que ademais de ser sede da documentación histórica que ten neste momento o Arquivo Histórico Provincial, sexa tamén sede e recinto para a actividade cultural da cidade, que teña equipamentos que podan ser utilizados e compartidos coa sociedade e que, por tanto, fagamos de San Francisco non un contenedor de documentación, senón o que debe ser un arquivo, que é un edificio vivo, un edificio activo. A posibilidade de trasladar a antiga sede de Facenda tamén a Biblioteca Pública foi desbotada polo ministro de Cultura por asegurou falta de espazo. Así as cousas, afirmou que a intención do seu departamento é construir unha nova biblioteca en Pontevedra.